que intenten axudalo na saída. Esa é unha disculpa de cando te meteche nun charco bo. Entonces vou ter que te ven a apoiar. Ollo remate, que boa rosca de Nico Fuentes, que aproveitou esas dúas indecisións case consecutivas da defensa do Real Madrid. Está xogando con lume o conxunto branco porque sí, está demasiado o segundo do Barça sería prácticamente definitivo. Está xogando con unha confianza enorme o conxunto de Jordi Font. Ollo porque pode chegar aí como se frea para evitar o fora de xogo nesa acción Ilias Akomach. O remate desviado do futbolista do Fútbol Club Barcelona. Agora continúan os reproches entre os xogadores do Real Madrid. Ninguén quere asumir a culpa neses pequenos erros en defensa. Aí o que ten que facerse ver é o adestrador. Decir, acabouse, xa falaremos diso noutro momento, pero non podes seguir falando dun erro que cometeche fai 3 minutos, seguir comentando yo, porque o que estás perdendo é concentración no teu partido. Ilias levando todo o xogo cargando, sacou o centro, pero aí non puido chegar ningún compañeiro para empurrala. Saca de banda o capitán do Real Madrid. Mario, agora sí, descargando moi ben cara a banda, deixou correr esa pelota, saque desde a liña lateral, errou aí no control o rapaz do conxunto que dirixan Alejandro Dorado. Xogando o Barça, descargando o xogo pola banda dereita, o remate, buscando a trave. Parou o porteiro do conxunto branco, o remate de Pablo Meléndez. Aí hai moi poquinhas posibilidades de crear problemas, porque entre que o pequeno que o campo, fuerte que saca o porteiro e o vento que ven aínda a favor del, todos os balóns que golpeen longo son casi todos saque de porta. Camiño do 19 desta final entre o Real Madrid e o Fútbol Club Barcelona. Magnífico chapeu de Mario Martín. Tocando ben agora o conxunto branco, pero recupera axiña o Fútbol Club Barcelona. Meteu a cabeza Sergio Oriol. Foi oportunidade de Ili, pode chegar o segundo do Barça. Providencial o pé dereito de Diego Piñeiro. Moi atento, aguantou hasta o último intre e despois sacar o pé foi fundamental para evitar o gol. De todos modos, outro roubo de balón en posicións complicadas para Real Madrid e peligro. Agora o que tivo que meter a cabeza foi Iván Rovira. Recupera o Barça, moi pasado, o control defectuoso. Un bo control aí era letal. Agora mesmo o Barça está unha marcha por arriba do Madrid. Ollo porque pode chegar outra oportunidade que se lle vai o limbo a Pablo Meléndez, que leva dúas. Eu creo que o Madrid estáse equivocando solo pensando en que pode crear problemas con balón longo o seu dianteiro, porque prácticamente non ten fútbol no medio campo. Iso fai que o Barça pois xogue bastante cómodo, porque despois de tirala, como agora mesmo, roubo e volver a xogar. E o balón outra vez ou balón longo ou non hai posibilidade de que o Madrid faga problemas. Xa aí estaban 4 rodeando a Abraham, porque imposible manobrar aí. Poden permitirse o luso de ir 4 porque os demais quedan demasiado atrás, entonces é solo pelear a Abraham contra o mundo. Mario Martín intentaba conectar con Abraham, a pelota que chega a Ilias Akomach. Xoga o Barça en medio de Nico Fuentes, apoyándose en Pablo Meléndez. Boa manobra, pero mal na entrega. Monta contra o Madrid, pero axiña teñeno tatuado no corpo. Perda de balón, recuperación, perda de balón, recuperación. O balance defensivo se abó é moi importante para todos os equipos. En estas categorías aínda máis, en un campo tan pequeno, pois moitísimo. Por aí sí que pode encontrar algo o Real Madrid, pero xa moi escorado, claro. Escorado e de costas. Eso. Claro, eso. Porque se ainda está de costas, estás a segunda línea chegándoche, facéndoche uns apoios, pois podes crear problemas, pero se non... Saca de banda o Barcelona. Ilias
a piques de elevarse esa pelota, pelesa por ela Nico Fuentes, de novo Abrán, quere baixala, apoiarse en curto, xogando Marcos Moraga, o toque para Gorka Rivera. E aquí o que ten que facer é intentar chegar aí co balón controlado, senón é imposible facer gol ao Barça de outra xeito. Abrán que mete a perna, xoga Ilias, que ven marcha Ilias, o apoio, o toque, e de novo o porteiro Diego Piñeiro, que está dando mostras de por qué xoga todos os minutos dos partidos importantes. Está lendo perfectamente case que todos os mans a mans. Está facendo unha final fantástica. Que peligro e que chegada ten Ilias. Agora levou un bo golpe aí Ilias Akomach Chakur. Non ten pinta de ser moi catalán tamén, pero bueno. O fútbol ahora mismo é global e polo tanto Nico, a oportunidade de probarse abaixo, despesa a defensa do Madrid, despesou Gorka Rivera, de novo Pablo Meléndez. O fútbol é como é, deixache mal rapidísimo, pero está claro que agora mesmo non hai color entre os dous equipos. Está dominando o partido o Fútbol Club Barcelona, está dominando tamén no taboleiro de marcas, pero só un gol de renda e ollo a oportunidade e o cartón. Sí, porque se iba solo. Moragas, despois do movimento que fixo, en un apoio dos que ten que facer a dianteiro, a Samuel, no, a Abrán, pois chegou e con posibilidades de facer peligro, se non agarra evidentemente vaise solo contra o porteiro. Non lle quedou outra que agarrar por detrás a Marcos Moraga, falta o cartón, a oportunidade agora para o conxunto branco que se estaba vendo dominado polo Fútbol Club Barcelona, pero que agora no minuto 23,5 pode empatar o partido nesta acción desde o costado dereito do ataque madridista. Aí está o tiro directamente a portería, tocou unha defensa, parou o porteiro do Fútbol Club Barcelona, Alex García Vila. Pois isto tiña que servirlle ao Madrid de modelo para seguir intentando, non? Si queres botarlle o balón a Abrán, tens que ter unha segunda línea que lle chegue ali a sudar, senón non tens nada que facer. Xoga o Barça por medio de Narcís Costa. Narcís, a apertura a esquerda, Nico. Non pode sacar o centro, saca o córner. Córner favorable ao Fútbol Club Barcelona. De árbitro que último en tocar foi Isma Becoucha, que tampouco ten un apelido moi madrileño, e o segundo Lamal tampouco. Non son 8 apelidos catalán. Narcís metendo a cabeza. O erro no despexe. Saque de banda pro Fútbol Club Barcelona. Errou Gorka Rivera. Agora o Barça que non ten presa. Un par de trocos. Volve ao campo Pol Muñoz. E xogando o Barça, Narcís. Que ven agora ese dobre caneo. Sobroulle un. Pol. Tocando o Barça. E o Madrid correndo detrás da pelota. Absolutamente detrás. Sí. Todo o rato. Como ti dicías, pode pasar calquera cousa no partido, porque o fútbol é... sobre todo nestas categorías en campos tan pequenos. Pero o que está claro que o Barça é ahora mismo amo señor do partido. E a posesión abrallante. Abrallante. Aproximadamente un 70-30. Favorable ao Fútbol Club Barcelona, que volve a recuperar. O despese da defensa, metendo a cabeza aí Sergio Oriol, e Abrán que vai ter que pelexar contra o mundo. Entre 4, aí está. A verdade que o chaval é potente, chega a esas disputas, pero claro, con moi poquinha ventaxa. Sí, logo, unha vez que consegues controlar, baixar, xa lle dá tempo a chegar a prácticamente todos os xogadores do Fútbol Club Barcelona para rodear o dianteiro madridista. Non puido controlar ben aí Mario Martín. Recupera o Madrid. Agora Abrán. O sexto aí de costas, apoiándose en Gorka. Abrán agora tocando ben o Madrid. Pode ser unha boa oportunidade. Un ataque longo, máis longo do partido pro Real Madrid, pero non puido facer aí
a cobertura o conxunto branco, con que facilidade eleva o balón e ten que aparecer no cruce Iván Rovira. Claro, Moragas agarrou a Paul, pero levou no arrastre como se fora un trator ou arado. Moita forza e, bueno, creo que hai bastante diferencia. Falando de Abraham, debe ser o xogador do torneo que xogou máis minutos, porque creo que non o quitaron nada máis que na semifinal cando o Depor estaba xa rendido, non? Claro, por moito que seas fuerte, pagas ao final tes que pagar. Halle falta esa velocidade que tiña ao principio e a explosividade no remate. Roger Martínez vai sacar esa falta costado dereito do ataque do Fútbol Club Barcelona, colocando no punto de penalti, defensa, o balón abaixo, e de novo Fútbol Club Barcelona, que volve a tocar e tocar por medio de Gerard González, o envío en longo, e pouco a pouco esgotanse os minutos, 2,5 pro final. Expresa Pablo Meléndez, e o capitán do conxunto branco, que se dá moita presa para sacar desde a banda e buscar novamente a Abraham. Devolve a pelota, xogando co calcaño Samu Rodríguez, e recupera o Barça cunha facilidade pasmosa. Gran xesto agora, ese dobre caneo de Sergi Oriol, e calquera futbolista que sae desde o banquiño ten unha calidade enorme. A verdade é que, bueno, o rumor que decían é que deste equipo 10 se quedan fora este ano. 10 se quedan fora. Pois hai moito onde pescar aí, hai moito onde pescar, porque como serán os que chegan? No, a ver, o digo tamén porque, bueno, a nos o Villarreal pasa un pouco parecido. O Barça ten 2 equipos destas categorías, os reparte para ir a xogar aos torneos, en un lado van uns, outro lado van outros. O Madrid non, o Madrid só ten un, prácticamente, que son os mesmos. Bueno, as noticias que teño de que deste equipo de xogadores se van a quedar fora, que viñeron aquí sabindo que van a quedar fora, que ainda máis duro, non? Pois moi duro, sobre toda esta idade. Sí. Coa ilusión que les fai aos rapaces, de estar nun Madrid, nun Barcelona, nun Celta, nun Deportivo, saber que o ano que ven non te soco, pois é realmente moi duro, pero como ti dicías, tamén é unha escola de vida, non? Sabes que estas cousas van pasar. Todos os centos de xogadores, ollo oportunidade, que paradón novamente, 2 tempos, o mellor do partido, Diego Piñeiro, sen dúbida. Creo que é o mellor porteiro do torneo, se hubiera un mellor porteiro. Aínda que o seu equipo presuntamente vai perder esta final, eu creo que o mellor xogador da final, por las 3, sobre todo, paradas soberbias que fixo. Pero claro, nunca se recoñece tanto a tarefa do porteiro como a dun xogador de campo, pero vital pro seu equipo. En 3 intervencións, o Barça, de non ser por Diego Piñeiro, iría xa pois 2-3-0 con comodidade. E así remata a final desta 12ª edición do torneo de fútbol 7 Alevín Concello de Carballo. O gañador, creo que con todo merecemento, desde a fase de grupos ata a final, o Fútbol Club Barcelona. Sí, con moitísima justicia. Creo que nadie pode poñerlle un pero a actuación do Barcelona, e que na final, aínda que o resultado foi corto, creo que foi un xustísimo vencedor, non? Joan Gasquet, que lle dá o triunfo ao Fútbol Club Barcelona co seu tanto. Así rematou esta 12ª edición do torneo de fútbol alevín Concello de Carballo. Fútbol Club Barcelona 1, Real Madrid 0. Marcou na final Joan Gasquet.